O espazo Mestre Mateo do Museo Catedral, situado no Salón de Cerimonias do Pazo de Xelmírez, amosa unha destacada selección de pezas dos séculos XII e XIII, creadas polo Mestre Mateu e o seu taller. Aínda que sobre a biografía do Mestre Mateu téñense moi poucos detalles, o ronsel que deixou tras de sí na arte de Galicia é facilmente recoñecible, dando lugar a unha serie de traballos que, polas súas características comúns, agrúpanse baixo o denominado estilo mateán. Este saber facer aprézase sobre todo nas súas formas ornamentais, que remiten directamente á natureza. Aquí consérvanse pezas tan únicas como os cabalos do cortexo dos Reis Magos, que formaron parte da fachada do trascoro, ou os dos seis do cadeirado, co seu vestiario medieval. Tamén elementos arquitectónicos e escultóricos que pertenceron á desaparecida fachada exterior do Pórtico da Gloria, que incluía un conxunto de estatuas columna que representan personaxes bíblicas e que daban continuidade ao relato do pórtico.